Moitísima precaución, se estes días baixades co voso vehículo pola estrada PO 313 que une Moaña con Marín, aí no Morrazo. Por qué? Pois atención, din os veciños, estades vendo imaxes que están baixando estes días do monte, mandas de cabalos que andan soltos pola estrada, mandas de ata 25 animais. Imaginade ir no voso coche e atoparvos 25 cabalos e bestas que veñen cara a vos. Non só falamos dun problema de seguridade do tráfico, porque tamén din estes veciños que estes cabalos acaban entrando nas fincas e estragando os cultivos. Sabio ben Suso ten un furancho e di que as súas viñas son as favoritas dos cabalos. Nós, hoxe mesmo, podemos comprobar que é así. Mónica, hai apenas 10 minutiños aquí había unha manda de cabalos salvaxes dos que baixan do monte en busca de auga e comida, non? Si, suelen vir moito para esta zona, baixan toda esta estrada, que é o perigo que ten polas curvas, e aí un pouquiño, bueno, pois estaban aquí bebendo. E parece se vos acompañamos nun tramiño para, bueno, vixiar e ao mellor ata nos atopamos algún. Si, todo é posible, podemos ir. Pois veña. Estos cabalos viven no monte sempre, teñen propietario, claro está, pero eles están ceibos polo monte. Nos somos movilizados polo 112, pola policía, Garda Civil, veciños, pero si, isto podemos vir 4 ou 5 veces nun día facilmente. De feito está de onde vimos agora, na saída do corredor, estaban todos pegados ao gardarraíl, eran como 9 cabalos. Da última chamada que recibimos, están revisando as vallas e demais, e despois o Concello está tomando tamén medidas a modo de multas para ver se se fan un pouquiño máis responsables tamén. Estas fotos son da intervención do domingo. Cantos cabalos baixaron nesa intervención? O aviso era de 20, pero nos contamos 25 cabalos. Non houve algún problema circulatorio, ademais de ter que parar os vehículos durante un cachiño? Nada, ter que cortar o tráfico totalmente hasta que os podamos encauzar de volta po monte. A xente da zona sabe, o de feito está, incluso hai xente que cando nos estamos chegando xa nos avisan, mira, só retirei eu. Pero claro, hai moitísima xente que ven que non é daqui e ás veces por aquí traen moita velocidade. Subimos de camiño cara a túa finca, pero xa os vemos alá ao longe, os cabalos. Sí, claro que esta zona... Ese é o sitio habitual onde eles baixan, a túa finca? Sí. E aí que tes vide? Teño viña. Este é o paunazo de todos os días, non, Suso? Sí. Chegar aquí e ver os cabalos na túa viña. Sí. Realmente había meus 2 ou 3 ou 4, e agora hai un montón deles. Isto todos levantaron chueles. Claro, isto tiña robo, estaba como isto todo. Pois o que pedides é que se lle poña unha solución, non que os leven máis para o monte ou para algún sitio que lle poñan comida. Que o leva para arriba porque parece que non sei se destes deben ser de Marín ou de Moaña ou por aí, que non son daqui. Dice así, pero non o ano pasado. Chamei así, pero dixéronme que era unha pareja solo para todo o Morrazo. E poñenlle solución, Suso, isto? Que vai poñer solución? Eu non me importa nada, pero quen lle gusta que lle veñan a comer a súa colleita, claro. Claro.